10 minutos, ese foi o tempo que lle aguantou o ritmo Obradoiro ao Real Madrid. Durante o primeiro cuarto, o conxunto galego mantívose no partido e mesmo chegou a ter vantaxes no marcador. Neste tempo, destacou a aportación anotadora de Rosco Allen e Pustovoi, que anotou 6 dos seus 8 puntos nestes minutos. Pero no segundo cuarto comezou a trocar a decoración. O Real Madrid, primeiro a golpe de triplas e despois con accións espectaculares como esta que asinan Rudy Fernández e Otero Hunter, recuperou a iniciativa no xogo e no electrónico. Malia todo, pasouse polo descanso con un apretado 48-40. Na segunda metade, producida desfeita. Os de Moncho Fernández esquecéronse de defender, anotaron 19 puntos en 20 minutos, o que aproveitaron os tiradores do Real Madrid para destrozar o aro dos galegos con lanzamentos de 3 puntos. Convertiron 18 triplas das 29 que intentaron. O triunfo afianza o Real Madrid no liderado e mantén o Obradoiro á beira das posicións de descenso.